decidido está, si ya no hay nada que hacer? ¿Por qué debo esperar a que pretendas volver? Por cada decisión que te atreviste a tomar, hay una reacción con la que no querías contar. Oh, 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 sálvate y nunca me pidas perdón. Cálmate, que todo tiene explicación. Oh, al fin estoy convencido. Preferido, ahora ya todo tiene sentido. Vamos a tratar de llegar de una vez a un acuerdo, pues ya no recuerdo ni siquiera el motivo de aquella primera vez que nos enfadamos por una estupidez. Guardaré en mi interior lo que no nos dijimos. A mí lo único que me importa es lo que sientas tú por mí ahora. Tiempo yendo y viniendo, pero sabes que jamás yo te he olvidado. Recuerda que tras solo 5 días compartías conmigo tejado, pero después de casi 2 años, muy pronto volveremos a encontrarnos. Podremos revivir esos momentos. Si tú quieres, yo estoy dispuesto, porque este podría ser un amor de película y no pienso dejarlo pasar.
los santos, a veces sin quererlo se hace daño. Siempre he estado ahí, incluso cuando no has buscado, para lo bueno y lo malo. Pero hoy es todo muy distinto. Hoy sé cómo salir del laberinto. Yo no tengo dudas, quiero envejecer contigo. Yo no estoy dispuesto a renunciar por un motivo, porque este podría ser un amor de película y no pienso dejarlo pasar. Olvidemos las lágrimas, los momentos difíciles nos harán más fuertes, nos harán más fuertes. Si te importo lo bastante, no permitas que esto acabe. Necesito una respuesta y solo tú la puedes dar. Si me canso de esperarte, de buscarte en todas partes, me echarás de menos, yo te echaré de menos. Empezamos. Pocas veces fui tan fuerte, moitas pedras não viaxo mais.
Home, nada, un anaco de nube, un anaco de ceo para o grupo que triunfou nas alturas, Snatch. Que aproba que está riquísimo, que se provei. Snatch, comentádeme, como se ve, como soa o mundo dende as alturas? Un pouco mareados, a verdade. Costou un pouquiño tocar, pero, bueno, ao final... Pero para vos eso de estar arriba e abaixo é algo habitual, porque a vosa música tamén é unha mistura de moitos elementos. Pois é, a verdade é que sí, o que pasa é que, bueno, subirse na Noria non é nada comparable co que facemos neste caso. Aparte, falando do futuro e falando do propio movimento, foi apoiar a propia música. En todo caso, tamén é bonito ese vencello que tedes coa propia música galega e co apoio a Xil Ríos, eso de xirarei como a roda do muiño. Foi algo maravilloso. Unha versión dun grupo Salva Machina que está bastante ben. Seguro que a colletes. Esa Noria con ese de Snatch. Vos sodes unha mistura, insisto, de toda Galicia. Hai xente de Camariñas, Pablo, ausente, e de Portonovo, Santiago, Ribeira. Eu principal polo de Portonovo. Señor Germán, que é un virtuoso. Bueno, virtuoso. Un virtuoso da guitarra, da música. Bueno, eu dedico por completo a guitarra, pero non practico a guitarra en plan técnico virtuoso. É un virtuoso. Aparte, es da terra... Dedico máis a facer cancións que a estar aí. Es da terra onde naceu o rock and roll galego, con os míticos Gomadous. Sí, de Gomadous. Chegaches a coñecelos? Sí, máis que eso, toquei con eles hai 2 anos. A Noria é unha metáfora da vosa música. Casi todos os temas de Snatch que eu coñezo sempre son temas optimistas, pero que falan dun momento previo que había que superar, que había que seguir para adiante. Efectivamente, hai que afrontar a vida así, está claro. Sempre temos momentos máis de baixón e de aí cara adiante. Por iso, alégrame que me compartas ca Noria, está moi ben. A vida é toda unha Noria, e hai un terceiro pai fundador de Snatch, Pablo, ausente, de Camariñas, que tocaba o baixo cun ovo sonoro, e dese ovo saiu el, Jacobo. Presentádeme este home. Presentádeme a Jacobo. Bueno, Jacobo Gallego, nacido aquí en Compostela, grande baterista, percusionista e demais. E, bueno, surdiu así nun momento, creo que foi nocturno, non? O rollo de que empezaras a tocar con nós, máis ou menos. As mellores cousas que cando suelen suceder polas noites. Foi un encontro así... Pero non sabías que te iban a facer tocar en riba dunha Noria cando subiste? Pois non. Non te incorporaches. Non de feito había a pensar. Existe un método Snatch de facer música. Ás veces falamos de como se monta un grupo musical. Existe un método Snatch, que é un método de facer música a través de vídeos e a través de teléfono móvil. A ver, explicádeme o método Snatch musical. As tecnologías evolucionan, por iso. É bastante sincero. A ver, o tema, máis ou menos, está máis ou menos preparado, a armonía e todo, desde casa. Ponemos de acordo, facemos un ensayo, gravamos de calquer xeito posible. Para as letras, Paola no momento de para a casa, escoita, a letra e perfilase e todo. Entonces, o fundamental que para o método Snatch fai falta un sofá. Non? Eles traense as grabacións, tipo o vídeo, e no sofá creas. E unha copiña de albariño tamén. Unha copiña de albariño e a partir de agora un anaco de nube. Un anaco de nube, sí, totalmente. Agora xa me levarei para as letras. A esa altura de a parolada, todo o mundo está a preguntar a cuestión clave. Que significa Snatch? Eso vende unha película, creo. Espera un momento, é que sabes o que falta aquí Pablo, baixista falta, porque Pablo creo que o diría moitísimo mellor que nós. Hai unha película que se chama Porcos e Diamantes. Efectivamente, pero non vai por iso. Vos non vedes pois a parte sórdida. Bueno, eu son o diamante, eles son os porquiños. Vos non vedes por esa parte sórdida, vos non dicir eu, vos ides pola parte elegante e maravillosa, porque Snatch significa cona pequena. Sí, máis ou menos. Bulbiña. É pura elegancia sonora, non? Sí, tamén. Collo. Todo iso, atrápalo. Sí, aí está. Ten máis veces de atrapar. Snatch, que fostes quen de tocar, de subir aos ceos nesta Noria maravillosa, que fostes quen de levar a vosa música neste contexto festeiro, e que ides ser quen, creo, de cadar aínda o máis difícil. Transmitir a música nun ambiente estático, elegante, nostálxico, recoleto e paisual, como é a vosa propia música, en San Domingos de Bonaval. Digo ben, seredes quen de asumir o reto? Seremos. Pois avante toda, que vou pedir aquí algunha lampetada, o corpo tamén pide o seu alimento. Gracias, mestre, si dame tía de feira. Come. Veña, un biquiño. Chao, Xurxo. Veña, te luguiño. Chao.
mata. Voces quebradas pola angustia do que dirán. Un día destos algo les acontecerá. Sin excusas, sin dúbidas ata o final. Un día destos algo les acontecerá. Hey, ¿qué estás diciendo? Non ves que iso queda todo igual. Ves que se non pensas e non te esmeras, non te vou contestar. Os soños prohibidos dubidan entre o ben e o mal. O fin e a cara